Co móbil na man agardando por unha chamada que non dá chegado. Así está esta familia de Ribadumia que denuncia a desaparición dunha das usuarias da residencia do Musbí que onte foi intervida pola Xunta. Non sabemos se está viva ou morta ahora mesmo. José Manuel é o fillo de Victoria, a octoxenaria deu positivo en coronavirus e segundo se lle indicou os seus familiares ia ser trasladada ao Hospital Povisa de Vigo. Din que van a levar outro pa Povisa, resulta que agora chamamos a onte todo o día, toda a tarde, miña irmán de Madrid e todo, de Povisa, e resulta que non aparece nin en Povisa nin ninguna parte. Estamos hoxe outra vez tamando toda a mañan esperando que nos chamen, nos digan algo de algún organismo, nin do Ayuntamiento, nin do da Xunta, nin da Asistenta Social, nin nada, non sabemos nada. Unha vez confirmado que non estaba en Povisa, a familia volveu chamar á residencia e ali tampouco sabían nada. Volveu a chamar ao centro xa 8:30 da mañan, colleu unha chavala de ser recepcionista, o quen fora, e díxolle que ela que non estaba o director, que non había asistente ali, que non sabía nada tampouco. E desa hora non nos chamaron e non dixeron nada. E seguimos esperando, non sabemos nada que facer. Din que non saben a quen recorrer nin que medidas tomar. Séntense indignados por como se está xestionando a súa situación por parte de Domusvi e das administracións. Eu supoño que terá que ver outra forma de actuar. As cousas vanse de outra maneira. O primeiro, eu non sei, pero o primeiro dun ser humano na política é ser humano. Se non eres humano, se non tens dignidade e humanidade, non sirves para nada. Que pintas aí? Estás repartindo os cartos non máis. E creen que detrás desta situación a dirección do centro está a ocultar unha mala actuación. Porque se estuvera todo máis ou menos normal, como nos dixeron o último mes, que estaba ben, asintomático, que non tiña fiebre, non tiña nada, ni síntomas, o normal é que nos poña con ela por videoconferencia. Ou por videochamada, como lle dixe a Ana a ele, espero para ver que está viva e que está ali. Por lo menos quitaste un peso de encima, estás máis tranquilo. Pero é que así estás totalmente cada segundo que pasa pensando que non te van chamar para dixe que enterres. A familia estuda denunciar ao centro e mesmo piden á Fiscalía que investiga a Domusvi pola xestión da residencia.